Ola, moi boas a todos xentuza, a que andades, eu ando un día máis aquí repasando as miñas partidas. O outro día xoguei esta partida así nun intre que tive en libre de clasificatoria que aínda non saquei rango un contra un. Bueno, se vos lo preguntades, vos xoguei tres partidas, a primeira perdín, as dúas seguintes as gañei. E esta é a última que xoguei un otomanos bizantinos que son faccións que pois históricamente teñen chicha, non? Que se enfronten. E como pasou na vida real, pois gañaron os otomanos, que son eu. Aquí podemos ver a línea temporal en xeral, que nos mantivemos bastante aquí facendo un par de ataques, eu, e que nos mantivemos bastante parexos ata minuto 6 será isto. Pero bueno, xa vedes que non durou moito, aquí xa nos íamos separando moito e, en fin, gañei en prácticamente todas as estadísticas menos nas económicas. E como vemos, pedra e ouro pon o que máis tiven, el aceite, bueno, pois moi ben. E o resto foron para el. Vale, pois moi ben, imos a darlle un repasiño a esta partida, que a clave foi presionar. Presionar dende o minuto cero. A ver se se descarga rápido. E aí vai. O comezo xa non lo sabemos todos de... Estou bebendo agua, bebede agua, xente. Xa non lo sabemos todos. Eh, Estes van a ir, casi me equivoco, e lles meto aí. Pero non, os 5 primeiros aquí, o restante a construir unha casa, aquí a facer, a coller comida. E este rapidamente marchará a explorar. O de sempre. Ya comezo a pillar ovellas. Esperame un regalazo. Bueno, aquí se me pasou esta. Estaría aquí vendo. Porque si, como vedes, xa tiña todo. Xa teño o ouro. Ou digo, a pedra xa tiña. E moitas veces me pasa estar co explorador e que vayan unha segunda vez a por pedra. Entón, bueno, xa os redirixo. 3 a ouro. Para conseguir os 200. E este irá a madeira. Teño xa unha madeira. E o resto que vayan sacando ata 9 aí, a comida. Mentas tanto, seguimos explorando. Sempre normalmente exploro levando no cara ao centro, unha vez ao centro cara unha das esquinas e despois voltando cara aí. Esa é a primeira ronda para pillar ovellas que fago normalmente. Bueno, xa temos a primeira escola. E menos mal que durou pouco esta partida, porque se fósemos evolucionar máis, tal e como a construín é un erro. É un erro porque este río, as vallas aquí... Este é un regalazo, mirade por favor este regalazo. Meto todos aquí e pimba, todas estas ovellas. Todas estas ovellas que lle pillo. Lle pillei 11 ovellas. O tío trouxeme 11 ovellas, o sea, máis o resto que eu traio. Ao final 20 ovellas. De puta madre, amigo. Moitas gracias. Siga así. Non cambies. O que iba dicindo. Isto iba a ser un problema porque, como sabedes, os otománs teñen que construir isto, deberían construílo preto dunha ferrería para que lle dé un plus e aquí vai a estar cortado todo. Entón houvese sido mellor construir todo aquí, pero bueno, no momento dame medo pois non saber como iba a afectar o tío. Que, como vemos cos otomanos, xa construíu a cisterna esta, entonces estáse a centrar nas vallas para o aceite, presupoño. E nada, eu de feito xa estou levando o primeiro lanceiro para tratar de negarlles o ouro. Solo que o malo que está dentro do rango. Eu aínda non sei nada,
Xa vedes todas as ovellas que pillei todas as ovellas desta partida. Aquí chego, vendo como pechan. Xa localizo o ouro co explorador no que están. E vexo que están a pasar, lisco daqui. Non quero aparte regalarlle as ovellas. E xa chega este, para presionar un pouco. E agora podo pasar, el xa está casi pasado, pero eu podo agora. Que paso coa rede comercial. Vale. Chego, como vedes, xa de pouco me sirve. Xa todos veñen a por min e a mamala. Así que decido aguantar e facer un spam algo máis grande. Ainda así, para pasar como un minuto máis tarde que el, non nos íbamos tan parexos na puntuación. Mirade que barbaridade, 25 ovellas. E nada, o de sempre, aquí deixo un par, aquí deixo un par e o resto todos a construir isto e os poño madeira despois. Construo outra casa e a recolectar porque como vedes pasei moi xusto. Nada, a construir isto xa tiña que ter posto aquí a outro. A estas alturas tamén tiña que ter posto xa o molino, pero bueno, construín isto polo menos. E pa diante. Así é moito mellor. Nada, como vemos, estou moito peor con el. Estou moito peor ca el en canto a tecnoloxías. Pero en fin, pouco lle servirán. Seguimos aí, toda esa madeira, moi mal colocados a madeira. Tendrían que estar aquí, exacto. Non sei como cambiarlle o tempo. Porque está a velocidade por 2. É a primeira vez que... Aquí, vale. Ben. Xa os resitúo a todos. Teño a bastantes en madeira. Uns 9. Aquí xa teño outros casi 9 tamén. E en fin. Non podo ver aquí. Sí, aquí. 9, 3 e 1. A pedra xa, que é importante para os otománs. Como vemos aquí, este xa se pechou. Pero bueno. Xa puiden pasar de habilidade especial. Decidime por isto. Normalmente saco as ovellas, pero como esta vez teño tanta ovella, pois non lle vexo moito sentido. Entón nada, xa vemos que en punto xa vou por enrío a del. E que bueno, non entendo moi ben para que fai isto. Porque aparte un mapa moi feo para pechar, pero en fin, aparte eu para defenderme tirei de muelle, o sea, non para esta etapa, pero sí, xa telo preparado para a Imperial, de feito en Castelo xa os otománs poden sacar pólvora, e bueno, aí estou eh, defendendo os puntos clave con torres, aquí xa a cabalería para sacar cipallos, aquí xa teño un cuartel para sacar tal, lanceiros, o ferreiro que está a rematarse, a ferrería, xa teño un par de army. Pero como vemos, el non ten nada de army. Tendrá o explorador e algún guerreiro que faría. De feito, vamos a velo. Si, ten un par de tal, que non sei moi ben por que fai isto, porque vendo que eu fixen lanceiros ao principio, cabería esperar que seguiría facendo lanceiros, o sea, fai arcos, tío, non fagas isto que é o counter que eu teño. Pero bueno, xa teño para a segunda escola, ainda que parece que non me decato por estos intres aínda.
E xa pouco lle falta a partida, como vedes, para rematar. Xa el se está metendo aí a facer army, pero xa de pouco lle vai servir nestas alturas. Como vedes, ata ahora é moi Farming Simulator, non está a pasar nada. De feito, voulle dar máis velocidade. E bueno, aí vou a presionar un pouco. Non teño ninguna esperanza de nada, pero aí vai. Como vedes, aínda non teño tampouco moita tal. O carro aínda nin o fixen. Lamentable iso. Xusto rematei agora. E bueno, aí, mira, isto non o vira no seu intre, que enviou así unha cabalería, e aí estou construindo a segunda. Pero bueno, el mentre se centra en andar por aí, de jajas, claro, estará a explorar o mapa, porque lle matei o explorador. Pois eu quedo aquí e poñome a construir un ariete, mentras aproveito para levar máis reforzos, que agora os enviarei nalgún intre. E aí van. E mentras tanto isto que vayan sacando cipallos. Aquí non me din conta, pero bueno, a miña idea era esa. Non me percatei de que unha non estaba a facer. E nada, aquí están esperando por este grupo de reforzos que veñen, mentras el sigue a xogar a pasearse coa cabalería por aí. De feito, bastante sorprendente que aquí non nos vísemos. Porque eu, claro, neste momento non coincidín a velo. E bueno, aí avanzo. Eu sei que ten esta... Eu que lle teño explorado esta parte e aí lle vou. El anda aquí a xogar o seu puto rollo en vez de defender ou presionar. E como vemos non ten nada. E é vento bastante forte. Eu xa teño un army outra vez para parar isto que ten por aquí. E nada, xa vemos que llevo dando. Mira, intentoume flanquear ata levaba aquí un aldeán. Interesante. A saber cal era o seu plan. E nada, aí lle foi polo cu e lle entro a presionar un pouco. Ya bota a correr e o que quero que me traia o seu army primeiro. Así que por eso ataco aquí. E nada, aquí me trae un par de aqueiros, que era o spam que tiña que facer. Porque eu só teño 2 xenízaros. Eso non me vai ser... Aquí a cago moito na microxestión. Pero bueno, coa masa que teño non lle vai servir de nada. E xa a presión é moi forte agora. E xa que se rinde. Empezo a tirarlle a isto. E xa non pode máis. E ríndese. E bueno, é así, vedes, unha presión rápida, pois pode dar os seus frutos, que é algo que estou eu tamén aprendendo agora. E eso, xente, ata aquí, pois, este resumo e este gameplay. Espero que vos gustase, se é así, dadelle like, divídevos, comentade, bebede agua, que sempre se agradece. Besiños, chao.